un fungo, una alga e una bacteria, convivindo en simbiose no que solemos chamar, o que chamamos, un líquen. Neste caso, son as barbas de raposo ou barbas de vello, que é como se chama en Galicia, a este tipo de líquen, que é cando desaparecen as follas das árbores, eles aínda permanecen, dando testemunho da calidade do aire, bueno, un bosque de líquenes, o que estaba dicindo, cando desaparece a folla, aquí os temos, un bosque de líquenes poboando as ponlas, os troncos e formando un bosque de líquenes, xa non de carballos. As barbas do raposo, aquí, no Carballal de Coiro.